A comunidade educativa do IES Leliadora de Ribeira manifestou esta mañá a porta do centro educativo para demandar a dotación deste centro de fibra óptica. A asencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia confirmou que o IES Leliadoura se vai beneficiar da iniciativa Escolas Conectadas. Alumnos do IES Leliadora de Ribeira manifestaron esta mañá as portas do centro educativo para solicitar a conexión do centro á fibra óptica. Dende o centro, lamentan que non se inclúe o Instituto dentro do programa Escolas Conectadas de Galicia da Red.es con a dotación de preto de 18 millóns de euros cando só so faltan 300 metros para chegar o cable ao Instituto. Supostamente por proximidade á liña de fibra. Vale, se estamos leixos da onoxe da, liña de fibra, entón sí, si, ten sentido un investimento de, de cartos. Por parte do Concello, nos empresta os seus postes para poñer, para non ter que soterrar, e eh, inda así, pois non queren facer, ou non pensan que non paga a pena tal vez facer isto, non? Pero como vedes, temos moito alumnado, eh, moitos tamén, pois, e, eso, de ciclos formativos, necesidades e, importantes de conexión a internet, pero, bueno, eh, consideran por algún motivo que non. Afirman, ademais, que a solución aportada pola asencia para a modernización tecnolóxica de Galicia foi a mellora da precaria conexión existente coa instalación dun radioenlace, pero dista moito da calidade de conexión que pode ofertar a fibra óptica e que precisan neste centro. Realmente temos un radioenlace, o cal supón pois simplemente máis fallas, porque unha conexión de fibra implicaría ter a velocidade que se necesitaba en cada momento, unha velocidade moi alta, e, ademais, unha tolerancia a fallos moi alta tamén nos cun radioenlace pois, podemos ter pois, efectivamente fallos eh, debidos so a ese sistema e ademais unha menor velocidade de conexión a internet. A estas declaracións respostaron dende a Asencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, apuntando co o IES Leliadoura é un dos 820 centros educativos que se beneficiarán da iniciativa Escolas Conectadas, impulsada pola entidade estatal Red.es, que en Galicia se desenvolve en colaboración coa Asunta para dotar de acceso a redes ultrarrápidas a todos os centros públicos de primaria e secundaria. Apuntan, ademais, que antos problemas de conectividade que tiña o centro e mentres non se poñía en marcha esta nova iniciativa, en setembro se levou a cabo unha mellora da conectividade que incrementou a velocidade. A iniciativa Escolas Conectadas está en marcha e o operador asudicatario da atuación irá activando as novas conexións nos centros progresivamente ao longo do ano, coa previsión de rematar os traballos no 2018. O compromiso do operador é proporcionar acceso a internet con velocidades superiores a 100 aos 820 centros públicos, independentemente da tecnoloxía que se empregue.